Son Valdorrés, son do barco é especial. Hai xente que leva aquí 5 ou 6 anos, vivimos o descenso que é moi duro, ao final pois merecíamos este ascenso. Cheguei aquí con 33, 34 anos, o un par de anos, eu vou cumplir 44, o sea que por edad podo ser pai da mitad dos meus compañeiros. De feito, Manuel, o seu pai é dos meus mellores amigos, e eu xoguei co seu pai, o sea, imagínate, tanto el como Carlos son de aquí do barco e teñen que, bueno, pois un pouco o legado que deixo eu, pois collelo el. O legado que deixo, O meu objetivo era intentar ganar a Copa. Si consigo eso, creo que 99% de que non vou a seguir. Despois? Pois disfrutar dos fines de semana que non teño, que levo 25 anos sin ter un fin de semana libre. A miña parella, pois está de min hasta aquí. Futurible para a presidencia do barco, Eso máis que ser entrenador ou director deportivo, eso. Pero temos o mellor presidente do mundo. Non o dirás porque falta algunha prima por pagar, non? No ascenso. No, sí, prima e sobriña.